Nos traballos arqueolóxicos que se están facendo no xacemento de Proendos, no concello de Sober, atoparon unha peza moi especial que desvela a importancia que tiña o xogo na época dos romanos. Falamos dunha pedriña que se utilizaría como ficha dun xogo de mesa similar ao tres en raya e as damas, un achado atopado xunto aos restos dunha construción que podría ser unha vivenda da época. Como se dun xogo se tratase, entre as escavacións e os traballos deste grupo de arqueólogos, apareceu neste xacemento de Proendos en Sober unha pedriña diminuta con moita información que espertou o seu interese. Pola cor xa vimos que era unha peza distinta. É unha ficha de uns 2-3 centímetros de diámetro e non máis. Que, bueno, xa en canto a vimos xa asumimos que era unha ficha de xogo. Unha ficha de xogo pertencente ao século I despois de Cristo e o lugar onde se atopou en un asentamento romano onde levan anos traballando nunha construción con varias estancias similares ás dunha vivenda. Aquí é onde poñían en práctica as súas habilidades co xogo sobre taboleiros moi similares ao tres en raya ou as damas. O que facemos é ahora levala ao laboratorio, estudiámola, limpámola, sigilámola, e logo pues, rexistrámola e entregámola no museo correspondente. Eran quizáis os momentos de esparexemento que tiñan tras unha dura xornada de traballo, xa que ao lado desta posible vivenda está un hórreo de grandes dimensións a onde levaban o gran para posteriormente vendelo dentro e fora de Galicia. Esta é a zona do hórreo de Proendos, que sería un hórreo, bueno, que ten a cimentación son o que vemos agora son as cimentacións do hórreo e sobre el habería unha estrutura que posiblemente se fora de madeira, pero podería estar vinculado a un centro de distribución de gran para outras cidades. Este xoves á tarde, a carón da igrexa de Proendos, onde están estes xacementos, porán en marcha unha visita guiada de balde. Queren mostrar estes achados para dar a coñecer un lugar con moita historia romana. Agora céntranse nas tarefas de consolidación e musealización para que este patrimonio poida visitarse durante todo o ano.